Na súa aposta pola rehabilitación e acondicionamento do casco histórico, o Concello de Muros iniciou as obras de humanización da Rúa Real. Os traballos neste primeiro treito consistirán no arranxo do empedrado e o soterramento dos cables de telecomunicacións. En ese contexto, o que estamos facendo pois é ahora mismo un primeiro tramo que vai unha mellora de pavimentación, que vai unha instalación para poder soterrar o cableado, que é un elemento que afea bastante os cascos, entonces tratamos de compatibilizar a peatonalización do espacio con enterramento ou con deixar listas as infraestructuras necesarias para proceder ao enterramento do cableado. Cada vez hai máis, que fibra, telefónica, electricidade, cada vez temos máis cables porque cada vez somos máis dependentes da tecnoloxía e bo é que sea así, que teñamos os servicios, pero tamén é bo que se vai prevendo, sacar eses elementos dos cascos e leválos soterrados. A actuación suporá un investimento de máis de 80.000 euros financiados pola Consellería de Vivenda no marco dunha liña de subvencións específica para a mellora de cascos históricos. Dende o Concello agardan poder optar novamente a estas axudas para avanzar na mellora da accesibilidade noutras zonas bastante deterioradas, como o barrio do Carme ou as escaleiras de acceso á igrexa parroquial. Que entendemos que poderemos seguir optando a esta liña de subvencións a través da Xunta de Galicia e poder seguir mellorando todo o casco. A verdade é que está necesitado de intervencións porque, é un pavimento en pedra que é costoso, laborioso de facer. Ahora mesmo, ademais, tampouco hai moita xente que traballe a pedra como se traballaba antes e claro, hai que ir afrontando, pois entramos e pouco a pouco, pero hai zonas enteiras como pode ser o barrio do Carmen que necesitan que se lle meta a man porque teñen un pavimento moi deteriorado. Hai zonas de moito tránsito como é o último tramo das escaleiras que suben á igrexa parroquial que quedaron sin amañar e que tamén necesitan unha reparación. Hai que facer algunha mellora tamén en accesibilidade porque, a xente agora mesmo, hai moita xente maior e hai que tratar de compatibilizar esas melloras en pavimentación con apoios á mobilidade.